Celtistas, benvidos a banca balaídos a este partido de cuartos de final de UEFA Europa League entre o Celta e o Friburgo. Un partido moi ilusionante tras unha campaña europea na que sentimos ao celtismo máis preto ca nunca. E estou segura que hoxe non será menos e que seredes ese xogador número 12 que o equipo precisa. Así que, pase o que pase hoxe, este día quedará para a historia do celtismo. Dentro, Inside. Bueno, Abraham, outra vez aquí de volta en a banca balaídos, ademais nun partido europeo. Pois sí, a verdade é que é un luxo poder vir aquí, ilusionado, agradecido a todos estes xogadores, a este clube que nos levou a soñar, e hoxe hai que soñar, hai que desfrutar e voar. Eu sempre digo que tocar na tua casa é moito máis complexo que cando vas a tocar fora, ao mellor incluso nun estadio máis grande, con máis xente, pero para a tua xente sempre tes esa emoción que é unha carga positiva e ao mesmo tempo con máis nervios, pero moi ilusionado. Está sendo unha temporada fantástica. É un momento de desfrutar e de saber que estamos aquí polo noso propio mérito. Creo que a metade da afición está pendente máis da Liga que outra cousa e ao final isto foi unha recompensa e pois paixiño pois foi increíble. Vamos a estar orgullosos dos jugadores, seguro. O camiño europeo foi un orgullo de canteira, de equipo, de todo. Creo que amosamos un nivel moi alto. Sempre hai que estar aí apoiando, animando, sempre tendo a esperanza hasta o último momento. Unha locura, pasamos por baixas, por altas, pero a ciudade, o equipo sempre confiando, sempre indo a tope. Botábase de menos esta confianza, esta unión de equipo. Non mo creo, despois de todos os anos que vemos do Celta, con todo o que pasou o Celta, todos estes anos, esta temporada foi increíble, pasemos ou non, eu estou moi orgullosa do noso equipo, increíble. Paso que pase, a seguir co equipo e a temporada que ven mellor que esta. Pues foi moi ben, a verdad que, bueno, tuvo os seus momentos baixos en algún partido da liguilla, pero nos momentos que hubo que dar a talla, démola e con creces. Generalmente ha sido una campaña excelente, ¿no? Voltaremos, seguro que sí. O sea, o resultado é secundario, o celtismo cada día máis. O que é celtista, gañese ou pérdase. Que lle pides a vida máis que isto?
Celtistas, pois ata aquí o partido. Pero este marcador non borra nada do vivido. Esta Europa devolveunos noites que parecían afastadas. Viaxes, ilusión e unha afección que nunca deixou de empurrar. Voltamos a sentir o que é crer xuntos, sufrir xuntos e soñar xuntos. Hoxe non era o final que queríamos, pero sí unha páxina máis de algo que xa forma parte de nós. Porque isto non se mide só en resultados, senón en todo o que compartimos para chegar ata aquí. Grazas, equipo, e grazas, celtismo. Voltaremos.